Saúdos. Nesta ocasión, imos falar da competencia digital do profesorado. Como sabemos, o tratamento da información e competencia digital é unha das competencias básicas que debe adquirir o noso alumnado. Daquela non cabe dúbida de que o profesorado tamén debe ter unha competencia digital suficiente. Se buscamos en Google competencia digital do profesorado, obtemos unha serie de resultados que nos dan información acerca desa competencia digital. A páxina de referencia da competencia TIC témola publicada no portal educativo da Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria. Imos aló. Vemos que é unha páxina con figuras e explicacións. As figuras conteñen botóns e convén facer unha lectura completa e repousada de toda a información que temos aquí. Vamos empezar pola primeira das figuras, a referida como competencia TIC docente, na cal se ven as 4 dimensións do marco de referencia no que está baseada a competencia TIC. A primeira das dimensións é un coñecemento instrumental e uso das TIC. Temos tamén unha dimensión didáctica e metodolóxica, o uso das TIC na xestión escolar e a actitude do profesorado diante do proceso de integración das TIC na docencia. En Galicia temos establecidos 5 niveis de competencia TIC, cada un dos cales contén as 4 dimensións que acabamos de mencionar. Se nos fixamos agora na segunda figura, a dos niveis de competencia, vemos unha numeración que se corresponde cos niveis que están establecidos, dende un nivel básico inicial ata un nivel avanzado. Os números 1 e 2 representan o nivel básico en conxunto, pero subdivididos para procurar non condensar demasiados obxectivos e contidos no mesmo nivel. O mesmo ocorre co nivel medio inicial e o nivel medio. Digamos que o nivel medio inicial é un nivel de introdución ao nivel medio. Premendo en cada un deses números, chegamos a unha páxina na que se especifican os obxectivos dese nivel. Bueno, esta é a referencia dos niveis de competencia e, polo tanto, temos xa unha pequena idea do que significa cada un deles. O que quizáis non teñamos é a suficiente idea de cal é o noso propio nivel de competencia TIC. Por iso, en función deses niveis de competencia establecidos, temos agora a disposición do profesorado de Galicia unha serie de cuestionarios de autoavaliación de competencia TIC. Tamén temos 5 botóns que son a porta de entrada a eses cuestionarios e podemos observar que teñen a mesma denominación que os niveis que acabamos de mencionar. Premendo sobre cada un deles, chegamos á plataforma de Teleformación Galega, onde, para entrar, teremos que introducir o nome de usuario e o contrasinal, que son os mesmos que utilizamos no correo de edu.es. Unha vez que entramos, se nos pide unha chave para inscribirnos neste curso. Isto non é propiamente un curso, senón que é o lugar onde están establecidos os cuestionarios e, polo tanto, aínda que se chame curso, non imos realizar ningún curso, tampouco a realización dos cuestionarios supón realizar ningún exame, son simplemente unha serie de preguntas, cuestións ou enunciados para que reflexionemos sobre o noso coñecemento e sobre a utilización das TIC nas nosas actividades docentes.
Pois ben, sen máis dificultade, o único que temos que facer é escribir a palabra avalar nesta casiña e premer en inscríbame neste curso. Para comezar o cuestionario de autoavaliación, recomendo que se comece sempre polo número 1, o nivel básico inicial, e se fagan sucesivamente, sen saltarse ningún. Fixámonos primeiro nestas anotacións que nos aclaran pois que este non é un curso, senón que é un cuestionario que nos vai dar idea do curso no que podemos anotarnos, pero que facer o cuestionario non implica unha matrícula, unha inscripción nese curso, nin moito menos que xa esteamos admitidos no mesmo curso para o que estamos facendo o cuestionario. Aquí hai un enlace a un pequeno tutorial sobre como escribirse en FProfe, pero bueno, isto podémoslo tratar brevemente ao final deste vídeo. Ben, unha vez que temos idea do que imos facer, simplemente un cuestionario, pois prememos en tentar responder ao exame agora. Na cabeceira do cuestionario, antes de que empecen os enunciados das preguntas que se nos fan, pois temos a referencia do que podemos contestar en cada unha delas. O único que temos é que dicir se estamos nada ou case nada de acordo co que se nos pregunta, co enunciado, ou se estamos máis ou menos, bastante ou totalmente de acordo co enunciado. De aí que para cada cuestión elixamos unha destas valoracións. Pois ben, unha vez que rematemos o cuestionario, prememos no botón que di enviar todo e terminar. Se simplemente cardamos en enviar, lóxicamente o cuestionario non chega a ningures. Enviar todo e terminar e enseguida atopamos o resultado do cuestionario que acabamos de realizar, é dicir, unha retroalimentación. Poden ocorrer dúas cousas. Neste caso, dinos que superamos o nivel para o que estamos a facer o cuestionario e a recomendación é continuar facendo cuestionarios, é dicir, cubrir o cuestionario do seguinte nivel ao que estamos a realizar. Ben, se temos que cubrir o seguinte cuestionario, pois volvemos á páxina de referencia e se estábamos a realizar o cuestionario número 1, vamos ao cuestionario número 2 e así sucesivamente. Isto é importante, empezar polo número 1 e logo non saltarse ningún deles, senón facelos de forma consecutiva. Se chegamos a un punto en que realizamos un cuestionario e a retroalimentación nos indica que non superamos ese nivel, o que se nos recomenda é realizar un curso. Un curso que ten a mesma denominación que a do cuestionario que estamos a realizar. Logo veremos como nos inscribimos en ese curso. E agora imos abordar a última das figuras, porque en correspondencia con estes niveis, estes 5 niveis, estes 5 cuestionarios para autoavaliarnos, temos deseñado un itinerario formativo de competencia TIC con 5 cursos. Vémolo na páxina. Esta figura verde é a que contén a información sobre o itinerario de competencia TIC. O número 1 representa o curso de introdución ao nivel básico, o curso básico inicial. Este é o nivel básico. O número 3 é o nivel medio inicial de introdución, polo tanto, o nivel medio. O número 4 é o nivel medio e o 5 é o nivel avanzado. Se prememos en cada un dos números, obteremos información sobre a súa modalidade, duración, obxectivos e contidos. Resumidamente, o curso de introdución ao nivel básico ou nivel básico inicial é un curso presencial de 30 horas de duración. O número 2 é un curso, unha actividade mixta,
e, polo tanto, ten 30 horas presenciais e 20 horas en rede. O número 3 é un curso realizado en rede a través de Platega, con 50 horas de duración. O mesmo é o número 4, e o número 5, o nivel avanzado, é un curso en rede de 100 horas de duración. No que queda da páxina, ímonos fixar especialmente neste momento en que a realización dos cursos do itinerario supón unha certificación de asistencia a eses cursos, no caso de que se superen, pero non significa unha acreditación da competencia TIC. Nun futuro poderá estar disponible esta acreditación a través dun sistema que se estableza, de ser o caso, por parte da Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria. Tamén é importante sinalar que non é necesariamente imprescindible a realización de todos e cada un dos cursos do itinerario, senón que cada docente poderá elixir por cal empezar, por cales continuar en función dos seus coñecementos, en función das súas necesidades formativas no momento da súa elección, tendo en conta sempre o resultado de autoavaliación dos cuestionarios que realiza. Temos realmente dous itinerarios. Un deles é edición a valar. O itinerario edición a valar, os contidos e os obxectivos inciden máis polo miúdo no que son os equipamentos a valar, o hardware e o software instalado nos ordenadores entregados pola Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria aos centros da rede Avalar. Nos cursos Edición Avalar teñen preferencia para a súa selección os coordinadores e coordinadoras Avalar e tamén o profesorado de centros Avalar. E, finalmente, no último parágrafo, explícase que, ademais dos cursos do itinerario TIC, que son estes 5 que acabamos de mencionar, as demais ofertas formativas da área TIC ou doutras áreas que tamén, como sabemos, utilizan as TIC para o desenvolvemento de moitos cursos, poderán clasificarse tomando como referencia estes niveis de competencia. A finalidade é que o profesorado, cando se inscribe nesos cursos, poida coñecer que nivel TIC precisa para realizalos e, polo tanto, obter un maior aproveitamento. Para inscribirnos nun curso temos que utilizar a aplicación FProfe. A aplicación FProfe atópase no portal educativo. Simplemente, con premer nela, chegamos a ter a posibilidade de buscar un curso. Como buscamos un curso? Pois podemos entrar na plataforma con o noso usuario e contrasinal, sempre os mesmos do correo, de Xunta.es, ou ben podemos facer unha consulta pública do Plan Anual de Formación. En todo caso, ímonos fixar en que temos unha serie de filtros para poder realizar esa búsqueda con maior precisión. Por exemplo, en área podemos establecer que queremos buscar cursos só da área TIC. Para o Centro de Formación e Recursos debemos seleccionar o noso centro de formación e recursos, o que corresponda á nosa zona. Hai que ter en conta que para a zona de Santiago o Centro de Formación e Recursos é o CAFI, e tamén debemos ter en consideración que só a través do CAFI se desenvolven os cursos de formación en rede, coñecidos tamén como formación a distancia ou Platega. Por lo tanto, en ningún outro centro de formación e recursos imos atopar cursos en rede, máis que no CAFI. Se utilizamos a busca avanzada, podemos escribir o título da actividade que estamos a buscar, se coñecemos o título completo, ou ben simplemente escribir. Neste caso sería suficiente con escribir a palabra nivel para que, ao premer no botón buscar, cheguemos a unha pantalla onde teñamos despregados todos os cursos que empezan ou conteñen a palabra nivel, que neste caso son os cursos do itinerario TIC. Ben, aquí nos fixamos tamén que o Centro de Formación e Recursos é o que temos marcado,
é que hai algúns cursos que están disponibles para inscripción e outros nos que xa rematou ese prazo de inscripción. Entre a columna da esquerda e a da dereita, pois o primeiro que debemos facer é premer no nome para mirar o curso en cuestión, en lugar de ir directamente a inscribirnos. Por que é importante isto? Pois porque o curso contén, ao premer no seu nome, contén unha información que nos pode ser de moita utilidade. Imos facer todo este proceso directamente na web para que quede mellor explicado. Prememos en FProfe. Podemos entrar se nos identificamos ou ben podemos realizar unha consulta pública do plan de formación. Eliximos, como marcamos antes, a área TIC. Vou poñer CAFI como centro de formación e vou utilizar tamén a busca avanzada para simplemente escribir a palabra nivel. Buscar e aparecen aqueles cursos que teníamos tamén na diapositiva. Pois ben, se prememos en inscribirnos, efectivamente nos inscribiremos, pero nos perdemos esta información. Que información temos ao premer no nome do curso? Pois, por exemplo, cando se desenvolve, cal é a data límite de inscripción, cantas prazas hai, cantas horas, se son presenciais ou non presenciais, cales son os criterios de selección, é dicir, as prioridades, se hai observacións, por exemplo, realizar o cuestionario de autoavaliación, etc. Podémonos fixar tamén en que, como adiantamos antes, hai dous itinerarios, unha edición a avalar e outro non. Por lo tanto, se estamos impartindo docencia nun centro a avalar, teremos máis prioridade para ser seleccionados e seleccionadas nesta actividade se nos inscribimos nun curso edición a avalar. Por lo tanto, compre fixarse na denominación completa do curso. Pois ben, supoñendo que queiramos matricularnos, inscribirnos neste curso, vemos que está disponible, prememos en inscribirse, agardamos un pouquiño, e aí xa na seguinte pantalla teremos que estar logueados para aceptar a inscripción. É dicir que aparece algo así, aparecen os nosos datos, temos que escoller un enderezo e premer en inscribir, co cal xa quedaremos inscritos na actividade. Bueno, pois este foi o percorrido polo tema da competencia digital docente, dende o establecemento do marco de referencia coas súas dimensións, os niveis, 5 niveis de competencia TIC, a posibilidade de autoavaliarnos en cada un deles e, finalmente, o itinerario a través do cal, realizando os cursos, poderemos obter unha maior competencia digital. Agardo que este percorrido fose de utilidade e servise tamén para aclarar posibles dúbidas. Saúdos.